Bo día a todos e todas. Son o psicólogo da FACO, a Asociación de Familiares de Persoas con Alzheimer da Coruña. En primeiro lugar, quero agradecervos a oportunidade de estar aquí hoxe para falarvos dun proxecto moi especial no que nos gustaría contar coa vosa colaboración. A FACO é unha entidade sen ánimo de lucro que leva moitos anos traballando para mellorar a calidade da vida das persoas con Alzheimer e outras demencias, así como das súas familias. Unha das actividades que realizamos é a terapia de reminiscencia. Esta terapia consiste en estimular os recordos e a memoria das persoas a través de elementos que forman parte da súa historia de vida, como fotografías, cancións, obxetos, lugares ou acontecementos que coñeceron ao longo dos anos. Cando lembran experiencias do pasado, non só se exercitan a memoria, senón que tamén fortalecen a súa identidade. Por este motivo, queremos propoñervos un reto moi interesante. Gustaríanos que nos axudásedes a crear un álbum fotográfico. A idea é recompilar imaxes antigas de distintos lugares da cidade e comparalas con fotografías actuais tomadas por vós mesmos. Anímovos a participar con ilusión, creatividade e curiosidade. Moitas gracias pola vosa atención e pola axuda, e vémonos pronto. Unha aperta.